Pontevedra celebrou hoxe a súa Xunta Local de Seguridade, un encontro técnico que tivo sobre a mesa unha cuestión principal, os episodios conflitivos que se están a dar en puntos do centro da cidade, como a Praza da Ferrería, as Galerías Oliva e a Rúa Augusto García Sánchez, en Campolongo. Que efectivamente estamos preocupados porque hai unha percepción de que se está incrementando de alguna maneira pois actividades e actuacións de un grupo de persoas. É unha problemática complexa, vale? Moi complexa e que xenera pois certa preocupación social e que nos últimos tempos incrementou, non? Ante as queixas de veciños hostaleiros e comerciantes destas zonas, na xuntanza decidiuse incrementar a presenza policial. Vamos a aumentar, de alguna forma, a presencia e a coordinación entre as forzas, entre a Policía Nacional e a Policía Local, para que haxa unha presencia maior, incluso coordinada, no sentido de que se non poden uns que estén os outros. Queremos tamén que participen ou que interveñan ou que den información aos servicios de benestar social de todo tipo que actúan na cidade de Pontevedra. Son estas características as que fan que a situación sexa especialmente sensible. Nos últimos 15, 20 días ou un mes apareceron algunhas persoas non das habituais que xeneraron un problema de conflito que intentaremos atallar o mellor posible. Non ten que ver directamente con delincuencia, sino con personas que, polas razóns que sean, están en situación de exclusión social ou teñen algún tipo de adicción ou teñen algún tipo de problema psiquiátrico. A pesares da percepción social, dende a subdelegación do Goberno apuntan que non se deu un incremento dos delitos na cidade, tampouco na Ferrería e en Augusto García Sánchez. No ano 23 e o que vai do ano 24, no conxunto das dúas zonas, 75 actuacións que diron lugar pois a apertura de algún tipo de expediente policial, por decirlo de alguna maneira. Destas 75 actuacións, únicamente 20 dieron lugar a denuncias. E todas estas, ninguna destas foron por delitos graves ou menos graves, todas elas foron por delitos leves. Antes desta reunión da Xunta Local de Seguridade, Fernández Lores e Losada recibiron a representantes de veciños, comerciantes e hostaleiros da Ferrería para recoller o seu malestar e atender as súas reivindicacións.